O Concello de Poio anunciou o seu último evento da programación do Entroido. O concurso do Galo Fodorico levarase a cabo do 22 ao 27 de febreiro nas redes sociais e o evento está organizado pola Asociación Ronsel. Me alegro un montón destas iniciativas veciñais e se agradece un montón aos colectivos do Entroido pois a súa participación, aínda que sexa nestas circunstancias. O concurso está dirixido a todos os veciños, dende os máis pequenos aos maiores. A modalidades que vai haber vai ser a individual. En vez de haber a de parexa, vamos a ter o familiar e depois vamos a poñer un infantil tamén para que os nenos participen, xa que, bueno, estamos na casa e tal e temos tempo todos a participar todos. Para participar hai que subir unha fotografía ao Facebook da Asociación Ronsel empregando o cancelo Fodorico 2021. Entre os gañadores repartiránse vales para gastar nunha libraría de Poio, na hostalería e no comercio local. O gañador vai se dicir o seguinte enterro, o día 28, os vales están valorados van ser repartidos, o primer premio vai ser 50 euros, o segundo 30 e o terceiro 20, en todas as modalidades, para que sea para todo o mundo igual. Este ano o Entroido en Poio vívese de maneira diferente, pero dende o Concello e dende a Asociación Ronsel animan a toda a veciñanza a participar neste concurso virtual. Hai que animar a todo o mundo e que todo o mundo, cantas máis fotos se publiquen, pois mellor, máis bonito, dá gusto abrir as redes sociales e ver un montón de xente aí disfrazada.